A máquina de mallar volveu soar na Praza de Meira nunha nova edición da festa dedicada a un dos traballos agrícolas máis ancestrais do noso rural. Os deputados de Economía Carmela López e de Formación Miguel Fernández asistiron xunto ao alcalde Antonio de Dios a demostración desta dura tarefa que foi seguida por numerosos veciños e visitantes. A cita, declarada Festa de Interese Turístico de Galicia, revive o xeito tradicional de separar o gran da palla, un legado cultural e etnográfico que tamén se quere transmitir ás novas xeracións para que coñezan as nosas orixes. De feito, esta homenaxe á xente do campo incluiu a participación de nenos e nenas. Como novidade este ano, ampliouse a 2 o número de días do encontro, organizado pola Asociación de Amigos da Malla, ca colaboración do Concello e da Deputación. Ademais de recrear o traballo duro do campo, incluiu unha ampla programación con xogos infantís ou exposición de maquinaria antiga. Tamén se repartiron rosquillas entre os asistentes, como era tradicional durante as mallas dos nosos avós, e preparouse un cocido para todos aqueles que quixeron degustalo.